Que Ferrol cambie capital del mar, se poda ter aí un puerto náutico, ir falando coa xunta que pasa coa estrada de variante de alta capacidad, ir a ver que pro, eh, tenemos para usar o lago das Pontes, que un, podía ser un... Es decir, eso hai que ir ao mesmo tempo, que, eh, son catro anos e pasan enseguida. ¿no? Son conscientes de que han levantado muchísima expectativa e moita expectación tamén? Claro, claro. E esa é es a gran responsabilidade. Eh. Vamos a poner que, que, que levantamos demasiada expectación. Ahora, Nunca nos obliga. No, nunca e que pasa? Que ahora nos obliga a ver, esas catoras horas da cola, ese, ese esfuerzo da xente, mm. claro, a nosotros vai a obligación que temos, nosotros estuvemos te reunidos onte de noite hasta, hasta seis de media, once da noite, xa preparando a ver o que son as comisións, cantas se van a levar, como vai ser un, o comité ejecutivo para que según a xunta que é que preside o acto institucional de elegir o presidente que será sobre o 15 de junio, ao día siguiente que xa hai un presidente, ao día ah. seguinte, se poña o acelerador, óbvio, non que te multen, pero sí ir ao máximo que, permi que nos permita a, a lei. E con eso ten, ten un doble sentido. ¿no? El plan estratégico cameral, entonces, é moi necesario. entiendo. Eu creo que ningún... A ver, o plan estratégico quere dicir, esta comarca é es a terceira comarca de Galicia. A primeira é a comarca de Vigo, a segunda é a comarca de Coruña, e mm -hmm. a terceira é a comarca de Farol. Farol é un, un meu sí. Entón, estos 200 e pico mil habitantes máis eh, su potencial industrial tamén son os terceiros de Galicia. Entón, pero os índices de paro e eh, de, digamos, mm, de e súa participación no Producto Interior Bruto Galego é menor a, esa, a esa, a, ese, a eso que lle podía haber correspondido por ser... Por poner un exemplo, Santiago, a comarca, ten 155.000 habitantes mm. e recibe de infraestructuras e de axudas do Estado e da Xunta doce veces máis que esta comarca. Doce veces máis. O, a mí doble me parecería ben, ou un poquía capital. Pero entonces a ver... Mmm, entonces este plan cameral ten que facernos ver por unhas personas, entre comillas, o máis independientes posibles, me refiero a independientes partidarias, non ten que estar comprometidas, cales son as amenazas que temos que impiden que nos nos desarrollemos, cales son as fortalezas que temos e que non as estamos usando A ver, poñer un puerto náutico na ría de Ferrol, por poñer un exemplo, non é costoso, non é costoso, mirade como está Sada, San Xenxo, etc., non é costoso, e non hai. Entón, ninguna persona de clase media, bueno, de bueno, que teñen yates, non é precisamente tal, é xente pobre, pero si sí vendrían aquí, atracarían, tiñan sus yates, Habría sus restaurantes, había su, puerto, eh, decir, su servicio de puerto de, de, de reparacións Pero solo tedes que ir a Versada Me estás ah, entendendo? Sí, Eso eh. non fai falta Eso é unha potencialidade, unha fortaleza Que ten esta ría e por disidia Porque non, haya, non lle dá gana a administración Non o sei, eh? Ou porque alguén non quere Non se fixou esto A ver, Ferrol, capital del mar Eu teño algúns amigos de Barcelona, se quero que enseñar o mar, teño que salir de Ferrol, porque de Ferrol creo que son 200 metros ou 300 de muelle o que podes visitar o mar, non? Mm. Entón, eso é, porque non, porque non se ampliou... Bueno, son tantas pequenas cousas que fan que ao final ese plan estratégico vos ten que ir mirando a ver que se fai, po... como se vai invertir en Cedeira, como se vai invertir en Ortigueira... <coughs> con unha carretera que, a ver, que tarda chegas primeiro a Coruña, a ver, todo o potencial maderero que existe en todas es, esas laderas, hasta todo o tema de Ortegal, etc., eh, ten que ter, a ver, un valor engadido, a mojo, de transformación de madeira, hai que facer algún polígono industrial máis, a ver, temos que intentar facer un, un polígono de ocio, por que a feira de mostras non é un polígono de ocio todo o ano? por que non podemos levar os nenos os meus netos a, a que, a, a, cando chove pues, a, a unhas naves, onde teñan os coches onde se podan tal, a unhos precios moi populares eh, ti sabes que a feira de Mostras ten daza sete empleados? non bueno, pois pues, ten daza sete empleados que fan o lunes, o martes, o miércoles, o jueves? esta Pois pues, é unha fortaleza que temos a feira de mostras, o recinto ferial, non a feira en sí, non só que cambiar o sistema da feira, senón que hai un recinto aí que ten unha especialidade, senón, mira, onte ou ante onte veu no periódico que había 30.000 ou 25.000 personas en órdenes que fixeron un, un festival, debe ser de, de música, de rock sí. Así que, Por que non se fan uns festivales na feira de mostras? Eh, esa xente aquí, que comercio, van a comercio, visitan. Plan estratégico. Mirar as fortalezas que temos. Que as temos e que oportunidades, é es dicir, desas fortalezas cales son as que inmediatamente nos poden salir e que nos frenan para creálas, Se si son cousas propias e internas de nosa sociedade, pois o tendremos que dicir aos empresarios e aos comerciantes. E se si son externas, a ver, se si son do Concello, se si son da Xunta, se si son do que sea, habrá que dicirlos tamén aos Concellos respectivos que teñen que cambiar isto e aquelo porque están frenando o desarrollo desta comarca. E así de claro. Eh, aquí hai xente preparada, hai técnicos, temos de todo, temos universidade, e non temos por que ser, decir, o índice de paro estaba no 14.1, un dos máis altos de toda Galicia. Además, é importante tamén que haia acciones para toda a toda comarca, bueno, para as tres comarcas, porque a lo mejor a anterior gestión pode ser que se centrase un pouco en Ferrol. Y